todos por estar aquí hoxe. Desde a Corporación Municipal do Concello de Santa Comba queremos agradecer a vosa presencia a este acto simbólico, nun día no que aínda non logramos borrar das nosas memorias a tráxica xornada do pasado mércores. Un desgraciado accidente de tren puso fin ás ilusións e esperanzas de moitas persoas. O Concello de Santa Comba súmase aos días de loito decretados desde a Xunta de Galicia e do cal se adhire a Federación Galega de Municipios e Provincias ata o día 31 de xullo. Tamén nos sumamos ao sentimento de compaña a todas as persoas afectadas por esta tragedia e nos unimos á súa dor. Hoxe queremos enviar a nosa mensaxe de solidariedade ás familias que están sufrindo a perda dos seus seres queridos. Queremos achegarlle o noso máis sentido pésame e ter unha lembranza especial para todas as vítimas. Facémolo extensible aos seus familiares e amigos. Así mesmo, queremos expresar os nosos maiores desexos dunha pronta e total e absoluta recuperación daquelas persoas que se atopan nestes intres nos centros hospitalarios. A véspera do Apóstolo tamén é unha data festiva para os salleiros, pola nosa proximidade e a nosa conexión histórica e cultural coa capital de Galicia. Unha data que se manchou de sangue e sacudiu os nosos corazóns. Temos que ser máis fortes ante as adversidades, pero isto non debe significar o esquecemento. E nin Santa Comba nin Galicia olvidarán nunca o suceso do 24 de xullo de 2013 en Angrois. Cando a dor é tan grande, as palabras acobárdanse e ás veces poden parecer repetitivas, pero desde a Corporación Local Salleira quixemos hoxe promover este acto e, mediante este manifesto, expresar as nosas condolencias, unirnos nestes momentos de tristura á xente que está sufrindo e ofrecer a nosa axuda no que sexa posible. Moitas grazas.